De novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Luís Oujo, alcalde de Porto do Son. Moi boa noite, benvido, señor Oujo. Boa noite, Antonio. Bueno, fai as últimas semanas pasaron por aquí, pois, lóxicamente, os portavoces da oposición, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, e hoxe lle toca a vostede, pois, facer balance destos 3 aniños que van alá de mandato. Pero antes, tristemente, hoxe temos que abrir cunha noticia triste para o Concello, para a Cofradía de Porto do Son e, lóxicamente, pois, para todos os veciños e a familia desta percebeira que esta mañán faleceu. Non sei que información ten a última hora, rematamos agora que a conselleira do Mar e comentando, lóxicamente, a tristeza de que o mar se siga cobrando vidas humanas e digamos que o dolor que causa isto, non? Sí, a verdade é que é unha desgracia, porque ademais é unha familia de Camaño, unha familia moi conocida, máis conocida miña, e ás 10 da mañá me chama o patrón maior de Porto do Son, que viña camiño para a terra, para o Peirao, e que traía unha persona que supuestamente xa viña casi falecida, que lle estiveron intentando fazer a reanimación, sí, pero xa me dixo que vía cosa complicada. Pois nada, desplazámonos ao Porto e nada, chamei a policía local, chamemos a protección civil para que empezaran a balizar un poquinho ali, que iba a vir o helicóptero, pero cando chegaron a terra xa estaban ali os médicos do centro de saúde e xa certificaron a súa morte. Unha pena porque sempre, ao largo do ano, temos unha desgracia, dúas desgracias, tres desgracias desta, que, bueno, que en plena vida, ademais, o peor é para a familia, pero para nós un pouco todo, non? Estaba o patrón maior moi afectado, porque ao fin e ao cabo é un compañeiro, e, bueno, non sabemos exactamente que pasou. A noticias que teño agora que cando levantaron o cadáver, foi para Santiago para fazer a autopsia, e non sei agora se, bueno, que tan pronto chegue, acercarémonos polo tanatorio para acompañar a familia que temos que fazer en este momento. Claro, nos unimos ao dolor da familia e de todo o sector que nos afecta. Bueno. Señor Oujo, dice a oposición que mal, Pois eu non sei se será ben ou mal, pero eu traballo moito para que a cousa que sea... Que balance fai destos 3 aniños? Entre o prometido no 23 e os feitos hoxe a día, facemos un repasiño así pequeno e logo entramos en detalles. Sí, mira, nós estamos agora, que además mañá teño unha reunión co conselleiro de Sanidade para poñerlles aos terreos a disposición do futuro Centro de Saúde de Porto do Son. A oposición tamén di que non lle gustan os terreos, que tiñamos que reformar o edificio onde está agora o Centro de Saúde, pero é un edificio moi bello e ademais está moi mal ubicado porque está moi abatido polo vento do Son. E técnicos, porque moitas veces non somos os políticos, senón os técnicos os que teñen que formar, e nos aconsellaron que aí non invertiramos diñeiro. Mañán vamos a poñer os terreos xa a disposición da Consellería de Sanidade para que empece ca redacción do proxecto e espero que este ano podamos empezar ca licitación. Non quero dicir unha data, senón xa despois me din que xa me prometín e tal. Pero sí que estamos traballando. O que pasa que moitas veces a mí me gustaríame intentar resolver e poñer a disposición uns terrenos a disposición da Consellería de un día para outro, pero ás veces non pode ser, porque hai que ter os informes sectoriales, porque temos que unificar dúas parcelas, e tamén cando decimos de poñelo no centro do casco urbano porque está cerca de todos os veciños, porque tamén baraxamos poñelo na zona de Xío, pero me decían que quedaba un pouco lonxe, pero bueno, aí está. Estamos tamén, e puxemos a disposición da Consellería de Educación os terreos do futuro Colexio de Portosín, que aí sabes que temos un proxecto ca Consellería de Educación, co Estado, e nós que poñemos os terrenos a disposición para tamén retirar o Colexio de Portosín e facer un novo. Bueno, pois tamén xa queríamos ter os terrenos a disposición pois hai casi 6 ou 7 meses. Tuvemos alegacións. Pois hai alegacións, xa hai que contestalas e tal, e os técnicos, os plazos hai que cumprilos. Así que, e con eso estamos. É dicir que, ás veces, a mí tamén me gustaría sacar as cousas moito máis rápido, pero... Bueno, empezamos polos orzamentos. 12,9 millóns de euros. Bueno, describo un pouquiño os capítulos máis importantes
para investimentos, como está a débeda, faga un pouco a situación da... 12,9 millóns de euros co que incorporamos 2 millóns de euros máis de obras que estaban consignadas do ano anterior e pasamos casi a 14.900.000, donde tamén criticaba a oposición a inversión que é menos, pero non contaron co que vamos a incorporar, que case 1 millón de euros máis en obra. Os presupuestos, creo que para un concello de 9.500 habitantes, un presupuesto de casi 14 millóns de euros, eu creo que non é unha mala gestión, vale? Aí vai, pois, moita atención ás zonas, ás parroquias, as 10 parroquias que temos no Concello de Portosón, vai moita atención para arreglo de pistas, e ademais este ano que tuvemos un inverno moi duro, vamos a ter que facer unha inversión enorme en arreglo de pistas, en aglomerados, en ir, que xa temos casi o 100% do saneamento, e agora estamos levando o saneamento a estes núcleos pequenos, de 4, 5, 6, 8 casas, tamén vamos a ir con casi 700.000 euros, tamén estamos en este presupuesto, vai unha partida enorme para subvencións para as AMPAs, para arreglos de colexios, o mantenimiento, os centros de saúde, vamos, que acaparan un pouco todo o que é o que os veciños, e en este caso cando temos as reunións nas parroquias, que nos demandan, non? E é atención a non, se queres, estes grandes proxectos, pero estas cousas pequenas que ás veces parecen que non é diñeiro, pero vas sumando, e ao cabo do ano gastas moito diñeiro en eso, limpiar pistas, accesos a playas, desbroces, arreglos de asfaltos, cunetas, mantenimiento, porque, bueno, Antonio, eu sempre digo que se vas a facer un parque, o que tens que ter despois diñeiro para cuidalo, senón que non fagas. Se vas a poñer os bancos públicos, despois é mellor que teñas diñeiro para telos con mantenimiento adecuado, non? Entón, é iso, pensando na inversión e tamén no mantenimiento, que para nós é moi importante. Bueno, Centro de Saúde, que acaba de citar vostede, que estaría operativo no 27, seguro, non? A obra, seguro, máis ou menos. Nos gustaríanos que este ano 2026 se licitara e se empezara. E se empezara no ano 27. Bueno. Ese é o noso objetivo. O objetivo, bueno. E logo temos que, por exemplo, e falamos xa de outras instalacións, digamos, institucionais, ou, por exemplo, o Instituto de Porto do Son. Aí tanto os alumnos como profesores e pais e tal, aí piden que se arregle o pabellón, non? Que se poñen condicións. Claro. Un temporal aí un... Claro, e ese temporal, por exemplo, se foi alá hai 2 anos. Foi en outubro do 24. Sí, bueno, aí tardamos bastante en... Que pasou aí? Bueno, pois esa é unha competencia municipal, que xa é da Consellería, e eu xa falei deste tema co conselleiro. Bueno, tiña aí un diñeiro, pero parece ser que despois o presupuesto non chegaba e había que consignar presupuestariamente, entonces houve que facelo con cargo aos presupuestos, que é unha obra que vai case 300.000 euros, e nada, ahora, pois sí que tardamos, non hai que, claro. Non vamos a decir agora que foi áxil o tema, non foi áxil o tema, pero bueno, ás veces... pois queremos facer as cousas e máis rápido, e ao final xa nos máis lentas. Entón, se ao mellor se fixera por emergencia, por urxencia, se consigna presupuestariamente, se empezar a licitación, ao mellor xa estaba realizado. Pero, bueno, pensouse que era máis barata a obra e ao final, unha vez feito o estudio polos técnicos, despois non había ese diñeiro para empezar a licitar, porque ti non vas a poder licitar unha obra se non tes a consignación presupuestaria. Bueno, as obras están empezando xa neste momento e o compromiso que temos, que ten a Consellería e que nós temos, que además xa falamos ca dirección do IES, é que de cara ao curso que ven xa está. Bueno, nós tamén, sabendo este problema, desde o Concello de Portosón, puxemos todos os medios que están ao noso alcance, como puxemos o pabellón de Trapa a disposición do alumnado, do IES, puxemos a piscina a disposición e, bueno, intentar mitigar o problema que tiñan co pabellón polideportivo. Explíqueme o proxecto e en que minuto e resultado está o proxecto do Centro Deportivo da Tarela. Pois mira, mañán temos xunta de goberno a 1 e vai quedar axudicado. Mañán.
Tamén foi unha licitación larga. Que investimento leva iso? 730.000 euros. Eso leva a ampliación do gimnasio, vale? E leva un aparcamiento que vai vinculado a un futuro pabellón polideportivo. Por que queremos concentrar na Talega todo o que é o complexo deportivo? Aí, explique eso. Pois o pabellón polideportivo da Porta do Son está onde está o Colegio de Santa Irene. Temos que facer unha reforma, que aí tamén seguramente me van a criticar, pero técnicamente ten que ser así e así vai a ser. Entonces temos que cambiar toda a cubierta. Cubierta e ademais é un edificio que ten un bastante impacto ali onde está, vale? Entón, o que vamos a facer é baixar a altura a este pabellón, vale? E deixalo solo para a actividade deportiva do Santa Irene. Xa que temos a piscina onde a temos, e temos unha parcela frente á piscina de 3.000 e pico metros cuadrados, por que vamos a ter que desplazar a xente dun lado para outro? Pois concentremos todo no complexo deportivo da Talega. Ademais, estamos moi contentos porque nos está funcionando moi ben o que é a piscina e máis o gimnasio. Neste momento o gimnasio xa nos queda moi pequeno. Cada máis é un efecto chamada. Dicir, uns van, claro. Hai uns pais que levan os seus nenos a natación, pero tamén van ao gimnasio, e tamén uns que van ao gimnasio, pois tamén aproveitan para ir ao tal. Entón, vamos a concentrar ali todo o que é o complexo deportivo. Neste momento non tiñamos unha inversión de casi 3 millóns de euros que nos vai dar o complexo deportivo. Temos unha subvención de vicepresidencia de 300.000 euros, que é o 50% da inversión. Pedimos un préstamo nós como Concello Igos de outros 300 e pico mil, que fai un total de 700 e pico mil euros, que vamos a empezar ya, porque ademais temos un plazo de... Sí. A inversión total son 700 e pico mil, 300 e pico mil. Concello, pero a inversión total vai a ser aos 3 millóns, que acaba de decir vostede, non? Cando desarrollemos o complexo deportivo. Vale. O que vamos a licitar... Ahora son os 700. Os 700, que temos unha subvención, como lle digo, 300 e pico mil. Vale. E cando acabemos o complexo deportivo, que é o pabellón polideportivo, que ademais o aparcamiento vai vinculado tamén non só a piscina, sino tamén ao complexo deportivo, pois mandaremos polos 3 millóns de euros de inversión. Bueno, e outra das dos temas que son importantísimos para un concello é o parque empresarial. E isto, lóxicamente, pois é unha demanda desde fai moito tempo. Minuto de resultado, como está o proxecto do parque? Mira, ao final temos que ser nós, como Concello de Porto do Son, o promotor. Temos nós que gestionar a construción, porque recorrimos á Xunta e a Xunta non nos fai, porque teñen moito suelo, non houve forma. Intentamos... E o SEA tampouco? Teñen moito suelo e non queren licitar máis suelo hasta que teñan un porcentaje de ventas de parcelas que teñen aí. Entón, non houve forma. Buscamos a ver se algún empresario que se quixera instalar ali no parque empresarial, pero a xente como que temos que tocar, mentre non estea ou non valia. Entón temos que ser nós quen toma iniciativa. Entón, bueno, tomamos iniciativa con compromiso de unha reserva de suelo de 70.000 metros cuadrados. En este momento está dos 300 e pico mil metros cuadrados que ten o Parque Empresarial de Porto do Son, que está no plan sectorial de parques industriales de Galicia, nós agora vamos a desarrollar a demanda que temos, vale? E esos 70.000. Que pasa? Que outro día detectamos que, claro, no parcelario que hai para nos ir a chegar a un acordo cos propietarios ou ir a expropiación, vimos que había moitas fincas, como unha finca lle collías un trociño, ou lle collías a mitad. Entón, eu que me dicía o notario, hombre, ou le vas e le coges toda a parcela, ou lle deixas. Entón, agora fixemos un levantamento topográfico e o notario de Porto do Son está nos identificando cada parcela con cada propietario, para non xa ir e dicir, oye, pois vamos a ir e, o que non queremos é deixarlle un trocito ali e dirá o propietario, home, ou me expropias toda ou me compras todo, non me compras nada. Había algunhas que olles un trociño moi pequeniño, e iso que fixemos foi deixala fora. Unha vez que tiñamos xa iso que está o notario casi rematando, vamos a empezar a ter as reunións cos propietarios, xa para tamén empezar a licitar pois o que é o Parque Empresarial. Estamos tamén con o trámite a semana pasada de dotacións de servicios, como vai? Mira, auga, conexións... Efectivamente, a semana pasada tuvemos unha reunión con a conselleira de Medio Ambiente, que tamén estaba o presidente, o director de Aguas de Galicia.
Bueno, nós aí xa temos a conexión entre Portosón e Portosín, que é o abastecimento de agua, o que pasa que temos que ter autorización para darlle, que nos autoricen a darlle servicio e tal. E tamén estamos co outro que nos está dando bastante quebradeiros de cabeza, que é o suministro eléctrico. Vale? O saneamento tamén vamos a conectar ali, que tamén está, a depuradora de Loreto está moi cerquiña, e despois tamén xa para non incrementar moito o costo do parque empresarial, que queremos que a ver se non nos pasa de 40-50 euros metro cuadrado, vamos a aproveitar xa todos os viales que temos da parcelaria de Nebra. Queremos saber se somos capaces, e iso é no que estamos traballando, no que eu lle dixo ao ingeniero e ao redactor do parque empresarial, que intentáramos por todos os medios non pasar de 40-50 euros metro cuadrado. Todo o que incrementes de aí é un problema bastante gordo para un empresario, porque despois tens que facer a... Tens que facer a nave, que sea, claro, a edificación, efectivamente, máis as instalacións, máis todo eso. Bueno, e, bueno, últimamente ten moita visita de conselleiros, dice usted que a Xunta tal, pero a Xunta casi ten un departamento ali en Portosón, non? Bueno, nós intentamos, dicía a Xunta... Onte ou antes de onte con un servicio de guardacostas, o presidente da Xunta, a conselleiro Mar que estaba hoxe aquí, vale? E o outro bueno, eso tamén tuvemos un pouco de suerte, que a entrega de vehículos, porque o día anterior estuvo a conselleira, e o presidente, porque iban a entregar os coches, que ademais o dixo ali o presidente, digo porque o dixo o presidente, querían facer a entrega na Ciudad da Cultura. E dixo, hombre, entregar os vehículos aos guardacostas, onde mellor que nun puerto pesquero. Claro. E coincideu que a conselleira estaba no son, e dime, oi alcalde, que teño un problema, que che parece se... Bueno, encantado de la vida. E, bueno, tamén estuvo o día antes a conselleira, que tamén estamos traballando no Peirao de Portosón, tamén no Peirao de Portosín, que estamos no Peirao de Portosín, estamos facendo unha inversión de 2.300.000 euros, que é un contradique para, bueno, pues, salvaguardar un poquinho eses ventos do norte, esa lámina de agua, e tamén poñer uns 17 plazas, me parece que son, para barcos do cerco, vale? E tamén desta maneira, no que é o Peirao onde está a nave de Redeiras, ali poden varar os barcos tamén, porque en este momento non poden, porque están moi abatidos polos ventos, entonces os barcos desfanse contra o Peirao. E con esta inversión, e non son, que estuvo a conselleiro o día anterior, pois falamos tamén dunha nave nova de Redeiras, e tamén uns departamentos para os mariñeiros de Portosón. Bueno. E, en principio, non nos dixo que sí, pero tampouco que non. Bueno, dixo que iba a estudiar. E tendes a mellor marca de pescado ali, non? Azul de Portosín. Claro. Por eso pedimos estas inversións para os nosos peiraos, non? Claro, e isto me gustaría que fixera unha boa exposición dende o punto de vista turístico, porque todo isto, lóxicamente, vai apoiar o turismo, vai apoiar o sector que está traballando, pero tamén vai ser un atractivo turístico, non? Entonces, toda esta dinamización, a Ría da Estrela, as festas e as macrofestas que fan desde o punto de vista cultural, gastronómico e todo eso, fágame un paquete aquí, señor Aujo. Como ben sabe vostede, Antonio, eu son presidente da Ría da Estrela e da Rede. Estamos traballando en dúas líneas, non? Unha, promocionar e potenciar o Camiño de Santiago, sale de Muros, de Portosón, chega a Noia, tira hacia Santiago, e despois estamos intentando que a xente que ven a Portosón e ven a nosa comarca, ven a Muros, ven a Outes, ven a Noia, a Lousame ou ven a Portosón, que non marche indiferente, vale? Nós somos unha ría, eu comento moitas veces, somos unha ría que estuvemos un pouco olvidados, non? Porque estábamos entre dous geodestinos moi potentes, estábamos no geodestino Costa da Morte e Rías Baixas, non? Pero isto pouco foi malo. Entón tamén temos que aprender do bo. Tendes todo aí cerca. Temos que aprender do bo e do malo. Entonces, o que estamos facendo o Camiño de Santiago, que por terra tamén, pero por mar para nós é moi importante, vale? Estamos ca regata Rías Baixas, que sale de Bayona e chega, vai por Muros e chega a Portosín, que en este momento é o puerto máis cercano náutico a Santiago, e o que estamos facendo tamén é que esa xente que chega por mar, pois que eses tránsitos que non pasen de largo. Oye, que pasa en Portosín? Que pasa na Ría da Noia Muros? Que pasa en Muros? Que encantos ten? E iso temos que enseñar. A xente non pode marchar indiferente. Non só ten que vir
chegar ao Peirao de Portosín e ir a Santiago, tal. Entón temos que dar un atractivo. Estamos facendo unha inversión a través da RD de casi 2.400.000 euros, tanto en Muros, como en Outes, como en Oia, como en Lousame, como en Porto do Son. Estamos ca senda litoral, estamos mellorando os camiños para que a xente cando veña tiña esa comodidade, non? Estamos tamén, e ademais vostede que tamén estaba en Fitur, acordaste que falamos pois da Ría Corenísima, eu creo que debemos aproveitar, iso que xa está aí, alá polo 1400 e pico, que Pietro Corini pois fixo esta navegación que saiu de Creta, e bueno, e ven todo pola costa e chegou a Muros e quixo peregrinar a Santiago. Pois, olha, ademais temos por parte tanto dos italianos como dos portugueses, que nunha reunión que tuvamos en Lisboa, en Portugal, estaban moi interesados e que os barcos viñeran ao Porto. E ademais, o Porto ten un tema moi importante, que temos que empezarnos a aprender deso tamén, porque estamos tendo problemas nos con os aeropuertos. O mellor aeroporto de Galicia. E entonces, de aí está chegando unha cantidad de xente ao aeropuerto do Porto, que o camiño portugués... Sí. Entonces, bueno, xa que nós temos a suerte de que este navegante ven por aí, aproveitemos pois todo ese potencial, non? E creo que estamos facendo un bo traballo. Pero, a ver, un dos parques naturales máis visitados de Galicia, que é o Parque de Corvedo. Castro de Baroña. Castro de Baroña. Casco histórico de Muros. Claro. Castro de Baroña. Un centro de... Como se pode recuperar, repotenciar, Mira, no Castro de Baroña, en sí, o que temos é que regular xa. Non dicir que veña máis xente, xa temos que regular. O ano pasado hubo momentos de colapso. Iso que non podemos permitir. Es decir, se un día de verán empeza a estar un pouco nublado, Castro de Baroña é un pouco como a Catedral de Santiago, todo o mundo, ¿no? Entón, o que nos din as da Oficina de Información Turística é que temos que intentar pues, regular. Entón, que queremos facer? Bueno, pues estamos traballando en facer un centro de interpretación aí no Castro de Baroña, ¿no? E aproveitar pues, toda esa xente que ven ao Castro de Baroña para dicirlle que non só existe Castro de Baroña. Que detectamos en este momento, Antonio, o Castro de Baroña? Hai moitas turoperadoras que veñen de viaxe, visita obligada é ir ao Castro de Baroña, pero chegan, suben o autobús e marchan. É dicir, non tenemos nos potencial na comarca para dicirlle, visite este Muros, visite Noia, visite Lousame, visite Outes, visite Porto do Son, que pode facer aquí durante un fin de semana completísimo. Ou montar un centro de interpretación ou algo, non? Efectivamente. Aí tamén temos que traballar moito con hostelería, vale, para que colla esa cantidad de xente, porque, bueno, moitas veces tenos dita algunha turoperadora, pois que no verán aí moi complicado, e ademais agora, xa sabes o problema que temos con a hostelería, a falta de mano de obra. Entonces, os horarios, chamalle algún hostelero, e che di, eu tanta xente imposible. Pero, bueno, algo tenemos que facer, non podemos deixar pasar as oportunidades. Si hai oferta, si hai demanda, vai haber oferta, Claro. Porque o empresario e o hostelero, si hai demanda, vai ofrecer. Sí, pero... Entón, o que habrá é que canalizar todos esos ríos, Sí, por eso yo digo moitas veces aos empresarios claro, que non se queden solo en eso. Es decir, ao mellor, pois, temos que... Limpeza de praias, que estamos na Semana Santa. Vostede xa empezou? Todas listas xa. Sí? Todas. Hai que poñelo bonito. Todas. E ademais, hoxe xa case ve un día de praia. Nos, antes de chegar a Semana Santa, xa miramos como ven o tempo. Aunque ainda este vento do norte nos está fastidiando bastante, que además para min, eu ás veces prefiero que este un pouco nublado que este vento do norte porque é super molesto, pero temos as playas todas limpias. Pero é culpa de Fisterra, non? Non, é culpa de Noia, porque está máis ao norte, deben deixar as ventanas abertas. A verdade é que ali é máis o son é Portosín e é abatido do vento do norte, é molesto. Pero bueno, agora tamén vamos a disfrutar da Semana Santa, que sabes que en Porto do Son temos unha moi boa Semana Santa. Invite a audiencia a ir a Porto do Son esta semana. Pois mira, que veña a Porto do Son porque si lle gusta a Semana Santa e se lle gustan as procesións, eso é espectacular. Ademais que, como di o hermano maior, hai que vivirlo. Que días ou que horario recomenda?
Pois mira, eu recomendolle que veñan ao encuentro, Sí. ao desenclavo, e o domingo, pois a resurrección. Además é moi emotivo, lo vives. Pues claro. Sí, Hai moito voluntario, moito veciño que participa aí, non? Sí, sí, bueno, porque senón sería imposible. Claro. É o que me di Juanito, o irmán maior, se non hai colaboración da xente, pois, que ás veces ter porteadores xa, porque levan unhas padillas enormes e te fai falta moitísima xente. Entonces, se non hai colaboración, No, e iso que nós desde o Concello nos involucramos, intentamos pois terlle todo, pois, os itinerarios, todos... Son días de pasión, de sacrificio e de felicidade. Jesucristo tamén tuvo sacrificio, non? E nós tamén debemos ter algo de sacrificio. O sea, que temos que ir a Porto do Son este... Sí, bueno, eu, Antonio, Vale. ¿no? dixenche antes que o que ven a Porto do Son ou a comarca non marcha indiferente. Bueno. Outra vez, porque habrá que ir máis veces, ¿no? Bueno, Despois tamén non só, se queres comer ben, vente a Porto do a Son. ver, é importante, ¿no? É importante. De Tanto vez en Porto do Son cando... como en Portosín, toda... E se te ves Bueno, a gastronomía. E se te ves ali ao amigo Manolo, que ten un chiringuito en Furnas, que é espectacular, e tomar ali... Xa empezaron a abrir os chiringuitos, non? Manolo díxome que quería abrir agora para Semana Santa. Bueno, o outro non. pero empezan a abrir, ¿no? Empeza en junio, pero sí. Sí, empezan a abrir ahora. Sí, é máis unha oportunidade, porque mira, eu moitas veces que falo con xente de Santiago, xente que nos visita moito, a gana que temos de sol, a gana que temos de calor, a gana que temos de claridade, despois dun inverno que tuvemos tan duro, como sale un día bo, o fin de semana este en Porto do Son había moitísima xente. Está clarísimo, eso sí, este ano temos fame de sol, ¿no? Fame de sol e necesidade Fame de sol, sóbranos chuvia e estos días sobra un pouco de vento, polo menos de velocidade de vento. Sí, eu sacaba un nulo. Sacaba un nulo. Sacaba un eiriño, pero non sabes. Claro, ves? Claro. Aí coincidimos. Señor alcalde, señor Oujo, que se nos foi o tempo. Ten un minutiño para dicir o que vostede queira. Pois nada, Antonio, eu creo que xa falamos máis ou menos casi todo, pero bueno, que estamos con estes proxectos, que vamos a traballar día a día para intentar canto antes que sexa unha realidade, e despois eso, que a xente que necesite e que quera algo de nós, o que levamos facendo moitos anos, esa cercanía que temos cos veciños, esas visitas que facemos polas parroquias, e non temos que pensar sempre en proxectos grandes. Temos que atender o seu problema, e aí estaremos. Señor Oujo, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Boa noite, hasta unha vindeira ocasión e especialmente feliz boa Semana Santa. Moitas gracias. E que sean un éxito, como outras que se celebran por aquí, pero en este caso falamos de Porto do Son. Señoras, señores, nos vamos a publicidade. Da man dos patrocinadores volvemos nun instantiño e recibimos a Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas de Reis. Vennos a dar, lóxicamente, a súa versión, o seu análisis da política municipal deste Concello. Non o perdan, dentro dun instantiño, hasta ahora mismo.